Apenas remataron de instalar as pistas multideportivas na praia de Baltar e os nenos e nenas xa se lanzaron a gozar delas. O Concello de Sanxenxo volve poñer en marcha, por terceiro ano, esta iniciativa que permite fomentar o deporte entre aquelas persoas que se achegan a gozar do verán na praia de Baltar. A nosa intención desde o Concello é sempre dinamizar todas as actividades, e en verano máis, non? E efectivamente llevamos 2 años con muchas actividades e moi demandada, e este año non iba a ser menos. Polo tanto, hemos volto a hacer, como dicía antes, unhas instalaciones competentes e con máis características. As disciplinas deportivas que permiten estas pistas sobre a area son varias, como tenis, vólei e fútbol. Ademais, as fins de semana tamén terán lugar torneos. Entre as novidades deste ano, destaca o campeonato de vólei pros nenos e nenas. Sempre facíamos fútbol e vólei praia. O ano pasado xa introducimos un pequeno campeonato de fútbol praia. Este ano seguimos apostando cos nenos pequenos. Traeremos 2 campeonatos, un de fútbol e praia para kids, un de vólei praia kids, e apostamos outra vez polo fútbol praia, pero de nenos, que funcionou o ano pasado moi ben e houve moitísimo ambiente. As inscricións están abertas a través da página web organicia.com. Os campeonatos disputaránse tanto para afeccionados como para profesionais. Se pechan sempre enseguida, tanto os campeonatos amateurs como os federados, e incluso temos no caso do vólei praia unha categoría que é mixta, as parellas son mixtas, tanto como compiten un home e unha muller, e aí sí que participan federados e amateurs xuntos. É unha cousa moi entretenida. A realización dos campeonatos non evita o uso libre das instalacións. De luns a venres, as pistas estarán dispoñibles para todos os públicos. Sí, a idea do Concello de Sanxenxo é que estén as pistas queden de forma permanente, que como estamos vendo hoxe aproveitan os nenos dos campamentos, pero calquera se non hai campeonato os poden empregar. Nos as empregamos para os fins de semana para as competicións oficiais, e durante a semana aquí quedan para que a xente practique deporte, non? Nos anteriores campeonatos, a participación foi un éxito co límite de inscripción case ao completo. Cada vez son máis as persoas que se achegan a Baltar para gozar da praia e facer deporte.